A Deputación de Pontevedra continúa un ano máis levando o seu programa Mulleres en Acción Violencia Cero aos concellos de toda a provincia. Con este programa búscase concienciar a veciñanza, especialmente os máis mozos, na loita contra a violencia de xénero. O programa chegou ao Instituto de Meaño coa acción escénica de Eva Comesaña, transoceánica navegando entre dúas realidades. Artista de hoxe fixo unha acción de danza, ela vencellou coas mulleres, coas aboas. As aboas tamén representan esa figura de muller traballadora, muller que se debe a súa casa, a súa familia, que se ten que esforzar por sacalo todo adiante, pero, sen embargo, ese perfil de muller que moitas veces non é recoñecido. Hoxe en día tamén temos casos similares en mulleres que se teñen que esforzar moito máis para alcanzar o mesmo que os homes. Para o Concello, que a Deputación realiza accións como esta na súa vila axuda a que a mensaxe cale de forma máis profunda no ámbito educativo. Esperemos que a corto plazo lograremos acabar con este tipo de lacra e que non teñamos necesidade de facer este tipo de eventos. Todos sabemos que as persoas somos iguales en dereitos e en deberes e que así o mantellamos no tempo e, repito, que a lacra esta que acabemos con ela de violencia de género. Dende o centro sinalan que é vital comezar a traballar cos mozos para que se decaten de que hai comportamentos que non son os correctos. Bueno, eu creo que é básico e que aprendan a identificar xa os primeiros eslabóns, xa antes de chegar a eso, porque xa cando chegamos aí xa parece que non ten freo, pero sí que aprendan a identificar esos primeiros eslabóns que de feito non son conscientes de que eso é violencia de xénero, de feito verbalizan, decir, no, eso non é violencia de xénero, control de teléfono, control de onde estás, non perciben como violencia de xénero. O profesorado tamén matiza que a maioría dos rapaces e rapazas responde de forma moi crítica cando ven ou escoitan comentarios ou actos machistas. O programa Mulleres en Acción continuará percorrendo os concellos da provincia, regresando a nosa contorna aos concellos de Caldas, Meis, Cambados e Barro.